O Centro de Artesanía e Deseño da Deputación celebrará dende o 6 e ata 11 de abril os Días Europeos da Artesanía. Idoia Cuesta, Carmen Figueiras e Lola Tourón serán as encargadas de impartir ao longo desta semana e en dúas quendas distintos talleres de cestería no Paseo do Río Rato. Temos unha programación para toda a semana do 6 ao 11, donde tentamos centrarnos por a pandemia e porque ademais temos espacios privilexiados, facelo ao aire exterior para que a cidadanía poda chegarse á artesanía e ver ese traballo que fan. Durante estes días abrírase tamén no Centrat a colección de instrumentos musicais en horario especial e ata completar aforo. A colección de instrumentos medieval que é unha das mellores de Europa e que ese día son xornadas de portas abertas e invitar a toda a cidadanía desta provincia que se achegue a conocer a artesanía, a conocer a nosa colección e a ver o traballo de mans de primeira man de artesás tan boas como as que nos acompañan hoxe. Programación que se completará cun obradoiro e unha demostración de esgrafiado a cargo de Carola Carrot. Un mural desgrafiado no frontal do Centraz a cargo de Carola Carrot, que vai estar aberto para que todos nos podamos achegar e ver esa técnica tradicional e interesante que é como vamos transformar un espazo aí, un pequeno pegote de formigón en algo francamente fermoso e tamén un espazo que lle estamos dando ahora a vida con diferentes proxectos. Todos os interesados en participar nestes obradoiros xa poden presentar as solicitudes dende hoxe e ata o 3 de abril no enderezo electrónico do Centrat. Poderase presentar unha única solicitude por persoa e terán preferencia aquelas persoas en idade laboral que non participaron noutros cursos de cestería organizados polo Centro de Artesanía e Deseño.